estivo aquí nesta praza Alfonso Rodríguez Castelao. Dicía Castelao que a vaca, xunto cos peixes e as árbores, eran os símbolos da nosa terra, eran os símbolos do noso país. Porque hoxe imos a degustar un prato que é froito dese animal iconográfico, totémico, a vaca. É un plato intercultural que reúne as maiores conquistas da cociña islámica e as maiores conquistas da cociña cristiana. Que máis se pode dicir a favor? Hai que dicilo en verso. Rebolen o allo, o touciño, a cebola, anacos de panza, pedazos de morro, e danzan as patas e as uñas na ola e un par de chourizos pedindo socorro. Das terras do Oriente chegou a pimenta, aromas de cravos, comiños, paprika, perfumando rabos, aromando cricas, a víscera vil cheira que alimenta. E ferve dos callos infernal fervello, e o humilde Grabanzo aquí se transforma en dama da corte, señor do cortello, e completa a festa un viño de seda e un pantrigomol de profana forma e un cartaz que afirma "Welcome to Salceda". Disfrutade de Salceda en todos os súas dimensións. Salceda, pedra, música, río. And you know, we don't give a fuck if it's your birthday. I mean,